Unha nova empresa rematará a humanización da C305 ao seu paso por Palmeira. A adxudicataria cederá a obra e a alcaldesa de Ribeira agarda que se retomen os traballos o antes posible. Hai un ano e un mes arrancaron as obras de humanización da C305 en Palmeira, traballos que se desenvolverían nun quilómetro desta travesía. A Consellería de Vivenda e Planificación de Infraestructuras inviste nesta actuación 3 millóns de euros, pero hai máis dun mes que se veñen registrando problemas na súa execución. A empresa adxudicataria detivo os traballos por problemas de viabilidade. O Concello puxos en contacto coa Axencia Galega de Infraestructuras para comunicar a falta de persoal na obra. Facendo as labores que tocaban nese momento ou tamén pois as reiteradas ausencias na obra. Polo tanto, a partir de aí, en todo momento, pois a Xunta de Galicia estivo preocupándose por cal era a situación da empresa. Finalmente, pois a empresa non pode facerse cargo do que é o remate da infraestrutura, pois por problemas de viabilidade económica. Polo tanto, pois, tanto no día de onte estivemos pois coa conselleira de Infraestructuras falando durante todo o día, coa directora da AXI, con María Deza, a quen agradezo pois o seu compromiso e a súa axilidade neste tema no que pois se involucraron pola importancia que ten, non só para o Concello de Ribeira, sino tamén para a parroquia de Palmeira. Xa que a parálise das obras afecta a veciñanza e os negocios situados na contorna da estrada autonómica. Polo tanto, no día de hoxe, pois xa sabemos que esa obra vai a ser cedida a outra empresa, por parte da actual, unha empresa pois que xa está facendo as súas xestións na notaría para poder coller esa obra e tamén preparando ese contrato coa Xunta de Galicia para poder seguir facendo a infraestructura. Polo tanto, tamén se están preparando os equipos para poñer a punto pois aos traballadores no momento de que todos os documentos estén firmados e que na maior brevidade pois se poidan retomar os traballos a cargo da nova empresa. Polo tanto, nós queremos pois eso, agradecer a celeridade coa que se traballou en poñer solución a este problema e tamén pois pedir disculpas de algún xeito pois á veciñanza que isto lle poida causar un problema, pero efectivamente pois son temas alleos á xestión municipal. Nesta ocasión, a problemática xurdiu dunha empresa privada. San Pedro destacou a celeridade no proceso e pediu paciencia á veciñanza. As obras se poidan retomar, como digo, a maior brevidade. Eu espero que así sexa, estaremos, pois, como estuvemos ata o de agora, vixiantes e vixiando pois que cada un dos días que pasa sexa o mínimo posible para que se retomen estas obras. A súa finalización estaba prevista para o verán deste ano. Trataremos de que os prazos de execución non se alonguen e que esta empresa, como digo, que vai a adquirir o compromiso de seguir coa obra, pois poida ter eses equipos de traballo que está preparando na maior brevidade xa traballando aquí, non? Eu creo que están en disposición diso e que agora o que faltan pois son os documentos administrativos para que todo poida retomarse canto antes. A empresa adxudicataria perdeu a súa viabilidade por problemas económicos, o que obrigou a deter os traballos. San Pedro agradece a boa disposición amosada para ceder o contrato a unha nova firma e poder rematar a obra. Do xeito contrario, se non fose así, pois teríamos un problema moi gordo porque habería que volver a sacar a obra seguramente a licitación, co que lo conlevaría. Polo tanto, pois eso, agradecemos que as xestións teñan sido fructíferas e, sobre todo, áxiles fronte a un problema pois que nos causaba preocupación. Con esta humanización da C305 ao seu paso por Palmeira habilitaránse novas e máis anchas beirarrúas, novo mobiliario urbano, así como unha nova parada de autobús. Tamén se disporá novo alumeado e zonas verdes para dar sombra e invitar ao paseo, e así mesmo calmarase o tráfico no viario coa redución da velocidade actual de 50 a 30 km por hora.